As deputacións de Ourense e Pontevedra estudarán a posibilidade de presentar unha candidatura conxunta ao programa europeo LIFE para crear corredores verdes nas áreas transfronteirizas con Portugal de ambas as dúas provincias. A posible candidatura ten como horizonte a convocatoria de 2026 e pivotaría sobre a apertura de sendas verdes nas zonas transfronteirizas con Portugal, tanto na marxe do río Miño como da Raia Seca. Os fondos europeos destinados a este plan, que xa cumpriu máis de 30 anos desde a súa creación en 1992, axudan a financiar proxectos relacionados co medio ambiente e accións polo clima, incluindo iniciativas que transforman camiños en infraestructuras verdes. Ademais de abordar outras posibles candidaturas conxuntas nos ámbitos da mobilidade e accesibilidade, as dúas institucións analizan a colaboración entre as agrupacións europeas de cooperación territorial de Raia Seca e Xerés-Xurés, da que forma parte a Deputación de Ourense, maila do Miño, na que participa a Deputación de Pontevedra.